Por outra banda, os socialistas preguntan ao Concello de Lalín que a administración está facendo as obras na Rúa Rodo. O PSOE cree que hai certa confusión, xa que un día se pecha a rúa para facelas e non se empeza ata despois dunha semana. E agora resulta que non é a brigada do Concello que as leva a cabo, senón a empresa Sercoisa na que traballaba o novo conselleiro de Política Territorial e Medio Ambiente, Agustín Hernández. Dende o PSDG PSOE tamén se extrañan de que se fagan reformas para o plan de tráfico, cando o alcalde se mostra incapaz para sacalo adiante.